E a nós que nos queda? O local. Quedan os xardís, as políticas, os servicios directos, a sanidade, a educación, pero o que é a definición das políticas globales non nos queda casi nada. Pero se agora facemos o segundo análisis, ainda nos quedamos máis boquiabertos, que é a que política lle prestamos nos interés, a que se fai en Europa ou a que se fai en España. E veremos que o 90% do noso interés ou da nosa atención está centrado onde a nosa política prácticamente non ten interés, e o 10% como moito está centrado onde verdadeiramente, no sentido real da palabra, se nos está gobernando. E claro, isto ainda marca máis o déficit de política. Porque as políticas que nos conveñen, incluso nos ámbitos que nos conveñen, non están participadas. E nos pensamos que a cuestión clave neste momento é quitar a Zapatero ou poñer a Zapatero, e non nos damos conta de que prácticamente non variarían nada as políticas actuais, algunhas cousas así, pero prácticamente non varía nada, neste momento non variarían nada calquera que puñéramos ao frente do actual goberno de España. E é absolutamente maravilloso que, sabendo isto, porque de un en un sabémoslo todos, sigamos en términos de bloque, en términos de colectivo, centrándonos onde a nosa política se estrella contra a nada e deixando que o resto funcione prácticamente a través de tecnocracias que ten un déficit democrático extraordinariamente importante. Non ten tanto como se di ás veces a Unión Europea, non é mal camiño o que leva, eu non vexo isto con pesimismo, pero creo que, xulgado no momento presente, temos unha enorme crisis nese sentido. Precisamente por eso, porque nos dá a sensación de que a política non é capaz de cumplir, estamos tendo unha desafección tremenda coa democracia. De tal maneira que cada vez imos pensando que todos son iguales, que cada un vai ao seu, que aquí non se arregla nada máis co que manda unhas teóricas forzas internacionales que deben de estar en un búnker en alguna parte tomando decisións por nós sin que ninguén o sepa, e cada vez imos alonxando máis da idea dunha democracia participativa, e cada vez imos collendo un maior pesimismo frente aos problemas grandes que se nutren na vida. Bueno, é obvio que unha cousa ven da outra, pero debe de vir de algo máis. E é probable que hoxe en día teñamos unha enorme incapacidade colectiva para entender os mecanismos do poder e os mecanismos da democracia. Se houbera que lle achacar un problema aos políticos de hoxe, non é nada do que vimos criticando habitualmente, e que son, ao fin e ao cabo, erros comprensibles, circunstancias generales nas que todos participamos. Tamén pode haber algún atrevido metido pola sopa. Pero eu creo que o maior problema que ten a política de hoxe é a demagoxia. É dicir, falar pro ciudadano e non crear nin escola, nin falar de responsabilidades, nin chamar á participación para resolver os problemas. De tal maneira que neste momento a sociedade está profundamente desactivada, porque ten todos os fracasos do sistema e todas as crisis do momento trasladadas, residenciadas fora da sociedade mesma. E ninguén é capaz de asumir que os ciudadanos temos a parte principal na conducción do sistema. Claro, a idea de que temos unha clase política fatal é perfectamente asimilable nunha dictadura, donde a clase política se crea ao marxen da sociedade e moitas veces con a axuda de Dios bendito, por la gracia de Dios. E entón Dios mandou unha plaga, e eu contra as plagas que me manda Deus non teño nada que decir, nin teño nada que facer. Pero trasladados á democracia, manter esa idea como mantemos é absolutamente irresponsable en certa medida estúpido. Cando falamos, por exemplo, do goberno actual, eu non lle falo, nin crítica, nin lle deixo de facer. Pero poño como exemplo, o primeiro que olvidamos é que
O presidente do goberno actual foi elexido fai 2 anos. E foi elexido en plena crisis. E foi elexido coa maior participación, coa maior número de votos que tuvo nunca ningún político en España. E cando falamos da oposición e decimos que a oposición está facendo a estrategia de Don Tancredo, non moverme para que o toro non me vexa e esperar a que quiten o torero actual da plaza para poñerme eu, esquecémonos que ese político é o segundo máis votado de España en toda a súa historia, despois de Zapatero, é exactamente fai 2 anos. Por tanto, algo temos que ver nese proceso. Hombre, alguén dirá, é que os partidos van as listas, propóñenos, non temos máis remedio. Sí e non. Se eso se contempla nunha sola elección, eso é absolutamente verdade. Pero se eso se contempla nun proceso que construye clases políticas, eso é absolutamente mentira. É dicir, nós non temos a responsabilidade dos que ganaron as últimas eleccións, pero a responsabilidade da clase política que fomos creando e do modelo discursivo que asume, témola toda, porque fomos premiando unhas cousas e castigando outras, con tan mal acerto que o resultado é, estamos, parece que todos, de acordo, a clase política peor que existe unha democracia en 30 anos, ou 32, ou 33 xa, do seu exército. E, por tanto, ou empezamos a preguntarnos que parte ten a nosa cultura política e a nosa acción participativa na construción deste modelo, ou do contrario, se o entendemos como unha cosa que nos mandaron do ceo e que nós non temos máis remedio que soportar, estamos ante a melancolía absoluta. Non temos ninguna solución, non temos ninguna acción que facer. É certo que tampouco temos ninguna responsabilidade e con falar mal xa está, pero obviamente esa non é a solución para un modelo democrático. E eu creo que temos que empezarnos a facer as preguntas así. Cando falamos da crisis, cando se explica a crisis nos bares ou nas comidas de familia, aparece sempre unha liña argumental que é: os políticos non controlaron, por exemplo, a burbulla inmobiliaria. E eu digo, claro, porque a crisis actual ten unha gran característica moi difícil de entender, pero que a debe de ter. E é que uns constructores, sin necesidades de ningún tipo, fixeron millóns de vivendas e venderonllas a nadie. E cando un discute con alguén que se te sabe, ti compraches 2 chalés, estás esperando a vendelos con un beneficio do 20%, el di, é que o banco casi me obrigou, porque fun ali, pedín 100.000 euros e ofreceronme 200.000. E digo, na decisión de collelo non tuveches nada que ver. E no cálculo das túas posibilidades de afrontar os pagos, tampouco. E na idea de especular dentro dun modelo general especulativo, ti só tes a responsabilidade de ser un tío listo que comprou para vender, e que incluso vendeu 2 ou 3 ganando, pero non ten ninguna responsabilidade nos 3 últimos que che quedaron a vender, e que vas perder o que ganaches no de antes, porque o sistema especulativo finalmente ten que volver a cadrar as cuentas, o mesmo número de producción ou o mesmo número de ventas. E, por tanto, estamos intentando explicar unha crisis que é profundamente social tamén no económico e, sobre todo, profundamente social no político, quitándonos fora da súa explicación. E eu fago unha ecuación moi clara. Democracia compónse de 2 palabras griegas que son demos e kratos. Asente, que por ahora é a mellor traducción que encontrei de demos, o demos é asente. Isto sabe moi ben María Rajoy, que di, hai que hablar de lo que quiere la gente. Bueno, pues eso é o demos. É o kratos, o poder institucionalizado fundamentalmente. Pero claro, non só falamos da democracia en función dos kratos. Nos kratos están todos os problemas que temos, están todos os errores que temos, e o demos non está, ou só está para exixir en determinadas dinámicas dereitos progresivos, servicios progresivos, atencións progresivas, pero nunca preguntándose de onde ven isto, a quen yo quitamos, como repartimos, e que culpa teño eu nesta importante cuestión.